Ese todo empezase hoxe. Ese puidésemos facer que as cousas fosen diferentes. Construir un futuro xuntos máis xusto e solidario. Que che parece? Queres? Ese confiamos nos que están ao noso arredor. E en nós mesmos. Todos somos importantes. Queremos coñecernos ben. Queremos imaginar e crear. Queremos crecer e opinar. Queremos gozar dos nosos éxitos e aprender dos nosos fracasos. Queremos escribir un mañá xuntos e soñar expertos, para que a ilusión poida voar alto, máis alto. Xuntos somos máis e faremos que as cousas ocorran. La Salle. Queres?